Buen día a todas y todos. Bienvenidos a esta sesión de resolución de dúbidas dos cursos de prevención de riscos no contexto da COVID-19. Sabedes que temos dúas sesións, unha en horario de mañán e outra en horario de tarde para que, bueno, para facilitar a asistencia de todo o alumnado destes cursos, que son cursos variados nos que participa persoal docente nos que lle corresponden e persoal non docente tamén nos seus perfis nos que lle corresponden. Pero a sesión de dúbidas parecíanos interesante facelas conxuntamente porque, ao fin e ao cabo, estamos en centros educativos nos que funcionamos pois, como un equipo, como un todo, e no que todos temos que ter a mesma información de primeira man. Isto nos parece moi importante. Así que o equipo de docentes dos cursos, que son seis persoas, os dividimos en tres e tres, e vamos a tentar resolver todas as dúbidas ou todas as que podamos das que foron chegando aos foros de dúbidas dos diferentes cursos. En algúns casos leeremos as dúbidas tal cual e en outras nas que a dúbida é razoablemente consistente entre varias persoas, incluso entre varios perfis, pois igual a trasladamos de un xeito así un pouco xenérico para que se resposte non individualmente con nomes e apelidos, sino a todo o conxunto das persoas que estades participando nesta sesión. Nesta ocasión temos con nós a tres dos docentes que son Nuria, Marcos e Marián. Vou a facer unha presentación moi breve para non roubar tempo da resolución de dúbidas, que realmente para o que estades aquí é moi, moi, moi breve e despois lle darei paso aos meus compañeiros Iván e Rebeca que van a ir trasladando as dúbidas e dirixindo un pouco a sesión ou coordinando a sesión para tentar pois, chegar a bo porto e resolver o maior número de dúbidas posible. Tamén vos adianto que si vedes que en algún momento nos quedamos un pouco pois parados ou esperando uns polos outros, estamos intentando non pisarnos cando falamos, porque a sesión está traducida a lingua de signos e temos que facilitar a tarefa da persoa que interpreta, e se falamos todos á vez, pois a metemos nun apuro. Entonces, vamos a tentar, pois, eso, mellor un silencio incómodo que aturullarnos. E agradecer, por suposto, o seu traballo en esta sesión para facela pois, moito máis accesible. Con nos, vos decía, está sin ningún orden en particular, segundo teño os currículos na man, quero dicir que o curso está feito de modo colaborativo polos seis docentes e entre eles, por suposto, polos tres que están agora mesmo con nos. Está Marián Pedre. Marián é licenciado en Ciencias Físicas coa especialidade de Electrónica. Ten 24 anos de experiencia como profesora de ensino secundario na especialidade de Sistemas Electrónicos e ademais é técnico superior en prevención de riscos laborais e foi coordinadora en diversos proxectos e guías técnicas sobre prevención de riscos. Marián é docente no Urbano Lugrís, se non me equivoco, e, polo tanto, aporta unha visión moi interesante que é a desa persoa que leva, pois, desde principios de curso, deste curso tan complicado, pois, enfrontando os retos que a COVID-19 e que esta situación de pandemia, pois, nos ten planteado nos centros educativos que non son poucos. Ademais, tamén está con nos Nuria de Castro. Nuria é doutora en Farmacia, é máster universitario en Economía e Xestión de Saúde pola USC, diploma directivo da Xunta de Galicia, ten moita formación en Seguridade, Higiene, Ergonomía e Psicosocioloxía, tamén é mediadora e ten moita experiencia como docente no ámbito da prevención de riscos e, en xeral, en todo o que ten que ver coa súa competencia laboral en entidades como EGAP, o 061, ADOS ou ACIS, que sabedes que son entidades de formación do sistema sanitario galego e da Administración Pública Galega. Actualmente é a xefa do Servizo Central de Prevención de Riscos Laborais do Servicio Galego de Saúde e, polo tanto, ten unha información
de primeirísima man sobre as cuestións que hoxe nos afectan porque, bueno, pues aporta esa perspectiva sanitaria. E temos tamén con nos a Marcos Deus, que é licenciado en Bioloxía e máster en Prevención de Riscos Laborais, con especialidades en Seguridade do Traballo, Higiene Industrial, Ergonomía, Psicosocioloxía Aplicada. É un técnico competente en elaboración de plan de autoprotección. Traballou para diversos centros educativos na nosa comunidade elaborando plans de autoprotección, máster en Xestión de Emerxencias e Protección Civil e cabo de bombeiros no Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento de A Coruña. Ten moitísima experiencia, como vos digo, na elaboración de plans de autoprotección e, ademais, é unha persoa moi competente e con moita traxectoria na impartición de cursos de prevención de riscos laborais. Co cal, como vedes, o que fixemos foi coller as seis persoas formadoras e dividilas en dous grupos máis ou menos homoxéneos nos que houbera unha persoa de centro educativo, unha persoa do ámbito da protección civil e unha persoa dun ámbito máis puramente de prevención de riscos, en este caso, ademais, co plus do ámbito sanitario que é o que ten Nuria. Vamos a intentar dar resposta a un maior número de dúbidas posible. A sesión está sendo gravada, de xeito que non vos agobiedes si de repente alguén di algo e queríades tomar nota e non puidechedes porque, bueno, pues porque nos come o que está dicindo un e outro e non vos preocupedes por eso, porque vades despois da sesión subirase a plataforma e poderedes visionala de novo e anotar ou tomar en conta todas as cuestións que poidan xurdir. O mesmo pasará coa outra sesión, co cal, de feito, poderedes facer, digamos, o visionado de ambas e ver pues, perspectivas diferentes. É importante sinalar que as preguntas que nos chegan, en algún caso, están pues, moi redactadas e nos dan máis contexto, pero en outras son moi breves e, claro, carecen de contexto. As persoas que participan hoxe na sesión van a intentar respostar as dúbidas sen ese contexto. Pero, bueno, todo está suxeito a interpretación. Moitas veces hai que entender que unha resposta dada sin contexto non quere decir que unha decisión diferente que se tomara nun centro non fora axeitada naquel momento ou coa evidencia que había naquel momento ou coa situación daquel momento. Isto sí que o queremos poñer por diante porque é importante entender que nesta situación todos temos que adaptarnos un pouquiño á realidade do momento no que se produce un feito que nos causa unha dúbida ou unha cuestión de interpretación. Entón, vamos a tratar de respostar as dúbidas do xeito máis xenérico posible, pero recordade que despois eso hai que poñelo no contexto real do día a día e na situación concreta e real. Vale? Non o tomedes sempre como un dogma de fe, porque as cousas están suxeitas á interpretación. Sin máis, eu espero que a sesión sexa moi proveitosa para todas e para todos. Agradecervos que esteades connosco, a vosa implicación no curso, a vosa participación nos foros de dúbidas. A verdade que foron moi enriquecedoras e as que se contesten de modo explícito, pois xa contestadas quedan, pero as que non, tomamos nota de todas. Aos efectos pues, tanto de mellorar a formación como de, si alguén nos pregunta algún día, de mellorar os protocolos existentes. E deixo vos xa con Iván e con Rebeca que van a facer unha labor estupenda de coordinación das preguntas cos nosos poñentes. Ben, pois nada, antes de nada, darvos as gracias aos tres por estar aquí. Hemos empezar a transmitirvos as dúbidas que fueron aparecendo nos foros de das actividades que se están desenvolvendo tanto en Platega como no plafor da Consellería de Educación. Hai dúbidas de diversa tipoloxía. Por exemplo, na formación dirixida aos profesores de pedagogía terapéutica, dirección e linguaxe, unha das dúbidas que xurdiu
era ese, bueno, unha persoa que traballa con dous alumnos de educación infantil, que ademais da ventilación e da máscara, tería que utilizar algún medio máis de protección. Marcos, ti tes algunha resposta para esta docente? Sí, hola, buenos días. Mira, en principio no, en educación infantil la ventilación y la máscara es lo que va a determinar el nivel de contagios, es decir, son las medidas básicas. Podemos hablar de medidas de usar pantallas o de usar máscaras más complejas, pero no es lo propio, ¿vale? En estos casos habría que hacer otro tipo de evaluaciones para usar más medidas o mirar casos especiales. Pero en principio, en educación infantil, no es necesario. Dice, con una buena ventilación bien hecha y usar la máscara es suficiente. Perfecto. Marian, unha das dúbidas que surdiu tamén é explicar ben a diferencia entre, bueno, non distinguen ben en educación infantil ou en xeral, que é un grupo de convivencia e que é un grupo colaborativo. Bueno, un grupo de convivencia, un grupo, digamos, estable de un curso, un grupo de un agrupamiento de aula de infantil, ¿vale? Un agrupamiento colaborativo sería todos esos nenos dentro de ese grupo que van a realizar os traballos conxuntamente. Perfecto. Nuria, unha dúbida que surge tamén é nun caso concreto de unha docente que desenvolveu o seu traballo nunha aula pequena na que non hai ventás. Aínda que están sempre coa porta aberta e hai un grupo pequeno de nenos, pregunta se sería necesario a instalación de un purificador de aire. A ver, a verdade é que ese tema non está dentro dos meus contidos, que elaborei no curso, entón penso que é mellor que cando este o compañeiro, creo que Marcos, non sei se pode respostar mellor que a min. Perfecto. Sí, Marcos, vamos a ¿tienes ver. unha resposta? Sí, en este caso, un aula pequena que non ten xanelas, que non ten porta, a ventilación é escasa. Ideal, poñer un purificador, sen lugar a dudas. Ahora, igual non hai cartos para iso, ou pode ser máis problemático. Se non temos outra maneira, pois sempre a porta aberta, e incluso a veces hai que pensar en medidas un pouco máis, non digo de fortuna, pero bueno, un pouco máis a probar, como podería ser poñer un ventilador na porta, pero enfocado hacia fora, de forma que aspire aire de dentro da aula e o tire fora. Insisto, o purificador é ideal, pero en moitos casos non vai ser posible. O que si sempre é a porta aberta. Moi ben, Marcos, gracias pola túa resposta. Bueno, como dixemos inicialmente, Fátima García do Val sería a persoa que dirixiría esta sesión, pero como non pode estar, estamos sustituindo eu, Iván Solbeira e Rebeca Villaverde. Entón, imos turnarnos para transmitir as cuestións. Entón, Rebeca, plantexas ti algunha das preguntas que apareceron, por exemplo, no grupo de nos cursos de personal non docente? Sí, moi boas. A ver, entre as dúbidas do persoal non docente xurden fundamentalmente dúbidas relativas ao uso da máscara e o tipo de máscaras e tamén sobre ventilación. Entón, como estábamos co tema de ventilación, se vos parece, vouvos formular unha dúbida que fala das medidas ACH, que mirei que son os cambios de aire por hora. Entón, a persoa que fai esta pregunta di que non entende de onde saen esas porcentaxes de unha ACH 63%, dous ACHs 86% e tres ACHs 95%. Entón, non sei se ti, Marcos, poderías Sí. contestar esta pregunta. Sí, vamos a ver. O ACH é a renovación de aire dun local ao longo dunha hora. Cando falamos de renovación de aire, temos que pensar que o aire entra por unha xanela, aire de fora, aire fresco, aire novo,
e desplaza aire que hai no interior. Que pasa? Que este desplazamento non é perfecto. Es decir, se eu collo unha molécula, por decirlo de alguna maneira, unha molécula de aire de fora, a meto dentro, sai unha de dentro para fora, non é exacto, se mestura. Entonces, aunque fagamos unha CH, unha renovación de aire en unha hora, só por ese mesturamento do aire, só vamos a conseguir renovar o 63% do aire interior. É simplemente porque non é exacto, non entra un litro de aire novo e sai un litro de aire xa viciado, senón que se vai mesturando un con outro, eso sai unha proporción. Pois seguindo co tema da ventilación, tamén hai dúbidas referentes a si é mellor ventilar cada X tempo, bueno, en concreto falan de 15 minutos, unha habitación, ou si é mellor a ventilación continua. Entendo que as pautas de ventilación son máis ben cada X tempo, pero contesta tamén Nuria, entendo, neste caso, o Marcos, sobre ventilación. No, Marcos, creo. Marcos, mira, vamos a ver, a ventilación, o que din os estudios, a bibliografía, é mellor facela de modo continuo. Que pasa? Que ás veces a temperatura exterior, as condicións atmosféricas non o permiten sempre. Entón, se fala que cada 15 minutos facer unha ventilación, pero o ideal é de modo continuo. Nesta pregunta, solamente nas aulas ou nos locais onde temos rotación de alumnos, aulas compartidas, locais compartidos, aí sí que temos que facer, ao rematar a actividade, sí que temos que facer unha ventilación de uns 10-15 minutos extra. Non vale solo a ventilación continua. Por qué? Porque cambian os alumnos. Es decir, a primeira hora tenemos uns alumnos, facemos esa ventilación de 15 minutos e entran outros novos diferentes. Se fosen os mismos alumnos toda a mañá, sería suficiente coa ventilación continuada, sen necesidade de hacer unha extraordinaria entre cada clase. Ben, pois continua Iván agora con algunha pregunta. Sí. Ben, entre as dúbidas que surdiron, pois aparecen tamén pois que facer cos exames, por exemplo, imaginadevos que hai un caso de que un alumno que realiza un exame que resultou positivo por COVID. Sería necesario deixar ese exame en cuarentena? Se hai algún protocolo específico para actuar neste caso? Porque, claro, sí que hubo diversa información sobre a permanencia da COVID nos materiais, tanto no papel en concreto. Entonces, non sei se Nuria nos podería contestar esta pregunta. A ver, no que respecta ao tempo de permanencia, porque sí que se pode haber algunhas preguntas neste senso, ¿no? Do tempo de permanencia do virus nos distintos materiais, en realidade, todos esos datos están baseados en estudios, ¿no? Estudios nunhas condicións moi determinadas de temperatura, moi determinadas de humidade, e sí que, por exemplo, unhas das cousas que se viron foi que pois no plástico, nos billetes, ¿no? Ou, por exemplo, nas mascarillas cirúrxicas, era onde máis tempo podía estar. Pero, bueno, sempre pois, cunha temperatura, por exemplo, neste caso, falaban de 22 grados, 60% de humidade ou así. O sea, son unhas temperaturas estables sempre, cunha humidade estable. Na realidade non temos esas temperaturas estables sempre en ese porcentaje de humidade relativa, polo tanto é moito máis variable. Vale, sí que todo isto que reforza é a importancia da higiene de mans que se está a facer por parte do alumnado. Entón, eu penso que o importante é reforzar o tema da higiene de mans cando se está, pero a vía de transmisión por fomites, propiamente dita, é moi complicada de demostrar de forma exclusiva polo que comento, porque en xeral, ademais, se ti estás en contacto con superficies contaminadas por unha persoa que é COVID positivo, pois non solamente vas a estar con esa superficie, senón que vais a estar en contacto coa persoa. O sea, a preocupación quizás non estaría tanto no exame, senón se o neno ou a nena
estivo en todo momento gardando as medidas de prevención correctas, da distancia ou da máscara ou da higiene de mans que corresponden. Perfecto, gracias Nuria por la tua resposta. María, esta pregunta creo que sí que encaixa para ti, porque referente ao uso dos recantos en educación infantil. A pregunta é que como a idea sería que se os nenos poden escoller cada día o recanto que queren ir, permanecendo nel todo o día, sin que houbera esa movilidade de uns recantos a outros. Bueno, mira, te voy a aclarar primeiro, non fun a quedar por aí os protocolos de educación infantil, o temario parte de educación infantil. Entón, eu ao mellor como equipo directivo se te podía contestar e decir que o que hai que tener en conta que os recantos teñen que estar higienizados, hai que manter as distancias de seguridade, hai que manter dentro do posible, se o neno, claro, se en educación infantil non van levar máscaras. A higiene dos recantos, dos elementos de xogo e de utilización comuns que empreguen o alumnado de educación infantil, eso é o que importa realmente. Perfecto. Gracias pola túa resposta e pola túa resposta como membro dun equipo directivo. Marcos, en canto aos EPIs, si fan diversas preguntas. Bueno, unha mesma persoa fai diferentes preguntas sobre o significado pois da información que aparece nos EPIs, non? Pois que queren decir esa no lugar concreto onde pon CXXX, esas X refírense ao ano, que significan as siglas EN, que significan as siglas CFU ou ERA. Non sei se poderíamos ter unha información máis do etiquetado desos materiais. Vale, penso que este tema o fixo outra persona. Eu non fixo ese tema. Eu máis que nada, se queredes a diferencia, pero porque non fixen, pero solamente vou entrar en que o CE é o certificado europeo que ten que ter todos os produtos que se comercializan no marco europeo, e o que pon XXX é porque o número de cando son equipos de protección pois pasan por unhas probas e digamos que corresponde ao organismo acreditador de que cumpre ese equipo a normativa que ten que cumprir, non? Por as normas europeas. Pero, bueno, mellor que o compañeiro especifica moito máis. Ben, pois moitas grazas. Outra das dúbidas recurrentes entre o persoal non docente é o uso da máscara, sobre todo o persoal de limpeza. Unha das persoas que pregunta di que, aínda que a normativa di que, por exemplo, en horario de tarde, estando esa persoa soa, non ten por que empregar a máscara, pregunta se sería recomendable en todo caso usar esa que manipulan papeleiras, entran nas aulas, nos baños, e polo tema de se pode quedar o virus nas superficies. Entón, penso que Nuria, non? Poderías contestarnos esta pregunta, por favor? Bueno, con calquera de vos. Es que eso non estaba nos meus contidos, tampouco sei en que liña estaban os contidos das outras persoas, mellor. Podo contestar, nun centro educativo é obrigatorio o uso da máscara en todo momento por calquera persoa que entre dentro do recinto do centro educativo. E por normativa estatal e autonómica é obrigatorio nestes momentos o uso da máscara. En calquer uso, en calquer espazo, digamos, de uso público e privado dentro dos nosos edificios, dos nosas vivendas, caso de non existir convivencias. Pois, moitas grazas, Marían. E seguindo co tema dos materiais de protección, o uso de luvas, cando sería obrigatorio? Entón, no centro, entendo que por parte do persoal non docente, claro. No centro educativo, o uso de luvas non é recomendable de carácter xeneralizado. O que sí que o persoal de limpeza
sí que é recomendable que o utilice. Eso é o que poñen os protocolos específicos para eles, pero, digamos, un persoal de administración non ten por que utilizar luvas. O que é importante, cada vez que manexe algún papel que veña de outra persoa, é a hixiene de mans. Ben, Nuria, esta, sí. En concreto preguntan se continúa a ser a mesma denominación de contacto estreito nun centro educativo. Que sería, que se considera un contacto estreito nun centro educativo? Contacto estreito nun centro educativo. Bueno, contacto estreito está no que era os contidos, sempre están baseados na definición de contacto estreito que se determina polo Ministerio e tamén pola Dirección Xeral de Saúde Pública aquí en Galicia, ¿no? Entón, temos contacto estreito dunha persoa que despois é positiva, pois temos que ter en conta a distancia que estivese pois, a menos de 2 metros e tamén o tempo, que non é un contacto esporádico moi puntual, senón, bueno, pues establecen como un período de uns 15 minutos e tamén hai que considerar se a persoa tanto o que foi positivo como o que pode ser contacto estreito fixo o uso adecuado da máscara, ¿no? Son as tres cousas que se teñen que valorar para determinar os contactos estreitos. De todos estos, no caso de que haxa un caso positivo, todos os centros educativos ao propio equipo COVID, coa central de seguimento de casos, sería a que faría a que tomaría esa decisión, pois, coa central de seguimento de casos, se transmitiría, pensamos, contactos estreitos a través desa aplicación EduCOVID, que a que ser de comunicación entre a Consellería de Educación e os ERRES, vamos, nos casos nos que hai algún positivo en un centro. Rebeca, continuaste con alguna pregunta? Sí. A ver, outra das preguntas que tamén xurden, por exemplo, na cociña, nos comedores, se pode transmitir o virus a través dos alimentos. Ademais disto, lanzo dúas preguntas porque están bastante relacionadas, tamén a fan en comedores, con respecto a superficies, a transmisión a través das superficies. Porque formulan preguntas do tipo se os rapaces deixan bolsas colgadas nas mesas, se a través deses materiais se pode contagiar o virus, canto tempo estaría activo. Bueno, sí. Se queredes, contesto eu. Xa comentei antes, non, que a través dos fomites que se chama, o sea, das superficies ou de outros materiais en contacto con eles, sí que esta é unha das vías recoñecidas, non a principal, vale? Eses fomites terían que estar, digamos, contaminados con secrecións, o sea, con secrecións dunha persoa enferma, ¿no?, con COVID. Ademais, bueno, pues despois, pues, leválas, ¿no?, a cara e demais. Con lo cual, por unha bolsa que está colgada e que nos damos, pues o mellor despois é facer higiene de mans. Vale, non ten maior risco. Se estamos falando despois se a vía digestiva é unha vía de contagio do virus, non está recoñecida. Se o virus se transmite polos alimentos, pois nos estudios que hai ata o momento tampouco se detectou esa transmisión. O sea, os alimentos, ademais, pues, cociñanse e demais. Non aparece ningún estudio que relacione unha cousa con outra. Pois moitas grazas, Nuria. Seguindo co tema da ventilación, preguntan, por exemplo, en recintos onde non teñamos demasiada posibilidad de ventilar, como por exemplo nun vestiario,
si hay alguna fórmula de rotación de persoas para evitar que, digamos, que se hai de servicio, que se xa o máis óptimo posible para evitar a transmisión do virus, Marcos, por exemplo. Sí, no podemos facer nada, es decir, traballamos coa ventilación do local. Se ten pouca ventilación, o que temos que tratar é de maximizala, vale? Entón, hai que tener en conta tamén que nun vestuario, hombre, depende do vestuario, a xente que use, pero suele ser un espacio máis ben pequeno e o usan poucas persoas. Por tanto, o aire non é como nun aula, que hai 25 nenos e profesor, continua a xeración de CO2. Nun vestuario, é unha xeración de CO2 moito máis baixa. Entón, a ventilación que precisa tampouco é tan alta. Temos que xogar pois, coas ventanas ou ventanucos que poda ter coa porta. Volvemos ao de antes. Se non hai maneira de ventilalo, pois ideal poner un purificador, pero bueno, en moitos casos non é necesario, vale? Repito, se usa pouca xente, o aire simplemente deixando a porta aberta debería ser suficiente. Non no momento de usar o vestuario, pero sí que cando non hai nadie queda a porta aberta debería de ventilar suficiente. Ben, continuo eu con unha cuestión que eu creo que nos podería respostar María, máis que nada porque vai sobre o uso da aula de música en un centro en concreto no que a dirección prohibiu o uso da aula de música desde o inicio do curso. O docente que pregunta é un docente de música, lo que indica é que o que querería utilizarla para clases teóricas e interpretación, puesto que consciente de que non pode utilizarla nin para tocar a flauta, nin para actividades como canto. Entón, se pregunta se se considera que está justificado o peche desa aula de música en estas condicións. Bueno, o primeiro é que nós non nos podemos meter nas decisións que un equipo directivo tome con respecto a unha aula concreta nun centro educativo concreto. O que sí está regulado é que todo o que sexan instrumentos de vento, canto, está limitado a moi poucas persoas, despois con moi boa ventilación e con unha separación, digamos, bueno, pues, mantendo as distancias a distancia de seguridade. Entón, neste caso, se é unha decisión dun equipo directivo dun centro educativo concreto, a súa decisión, eles analizaron ben os protocolos, analizarían, supoño que analizarían ben os protocolos que hai, nós non nos podemos meter na decisión dese equipo directivo. Ou existe un plan de adaptación de cada centro educativo e ali supoño que en ese centro educativo a dirección establecería que non a utilizara. Eso sí, un feito é que as aulas non teñen por que estar pechadas, se poden utilizar para outras cousas, porque tamén os instrumentos, se xan de vento ou se xan de percusión, podense almacenar e un aula se pode utilizar para outras actividades. Todo dependerá dos espacios que requira o traballo diario cotidiano do centro educativo. Ben, moitas gracias, Marián. Parece-me unha resposta moi apropiada, máis que nada porque non sabemos a circunstancia concreta en base a que tomaron esa decisión. As súas razóns terían claramente. Con respecto ás mascarillas, hai moitas dúbidas, pero en concreto pregúntase polas que repartiu a Consellería se consideran apropiadas ou solo con ese reparto de materiais é suficiente. Non sei se coñecedes, bueno, Marián seguramente, porque sabe como son as que se repartiron, non sei se tamais coñecedes como son esas máscaras que repartiron aos docentes, podedes dar algún tipo de resposta a este respecto? Yo no desconozco
el material que se repartió. O material son as máscaras que teñen, por un lado, sentidiño, que foron, primeiro repartiron as máscaras higiénicas cirúrxicas tipo azuis, despois repartiron as máscaras blancas que poñían sentidiño, que eran máscaras higiénicas que cumplían a normativa establecida, e, por último, repartiron tamén agora outras máscaras higiénicas tamén co logotipo da Xunta ou da Consellería. Entón, bueno, a regulamentación, se non me equivoco, Nuria xa me indica, para a poboación en xeral están recomendadas as máscaras higiénicas. Entón, nos momentos en as que a Consellería de Cultura, Educación e Universidade a repartiu estaba cumprindo coas recomendacións que estaban dando as autoridades sanitarias. Sí que é certo. As higiénicas están autorizadas polo Ministerio e se contempla no Ministerio de Industria e Consumo o seu uso e non hai ningún problema, cumprindo ademais hai unha normativa, unhas normas UNE, que as certifica e non hai problema con iso. Muy ben, pois eso xa contesta algunhas das dúbidas que teño eu entre o persoal non docente, porque tamén preguntaban se non eran suficientes higiénicas e igual eran máis recomendables as quirúrxicas, pero xa contestasteis a isto. O que sí seguen preguntando con respecto ás máscaras é se a pesar desa recomendación un neno, por exemplo, pode acudir con un FFP2 ao centro. E tamén sobre o espazo de illamento. No momento que un neno ou nena presenta síntomas, por que se pasa a quirúrxica e non a higiénica, si é que a outra non é suficiente, insisten un pouco neste tema, non? Entón, que nos pode dicir sobre isto? Bueno, eu, pola miña parte, penso que probablemente isto estea dentro do ámbito dos contidos de outro compañeiro, o mellor, non? O que podo dicir é que que ao final, por exemplo, o que son as máscaras cirúrxicas se recomendan cando a persoa é sospeitosa, non? Porque sospeitosa con síntomas, porque ten síntomas. Entón, aí sí que nos protocolos se recomendan, pero unha persoa que non ten ningún síntoma nin é positiva, as higiénicas están agora mesmo autorizadas para o seu uso cumprindo coas normas UNE. Ten unha eficacia de filtración e demais. Despois, con respecto a utilizar a P2 ou non, non sei como está establecido nos contidos deste compañeiro, un nivel de protección distinto, supoño que no centro pues, determinarán o que consideren. Pero con respecto tamén ao número de persoas na sala de llamento, a ver, eu penso que tamén temos que plantexarnos que un neno ou unha nena se ten síntomas non vai a ir ao colexio, non? O sea, ao centro educativo. Pode desenvolver síntomas no centro? Sí, pero bueno, que de forma simultánea, no mesmo día, no mesmo momento, no mesmo minuto, desenvolvan unha serie de nenos elevado síntomas, pois penso que é moi difícil. De todas formas, en sanidade, por exemplo, as salas de espera das persoas sospeitosas desde o caso COVID, é a mesma nesa sala, guardando as distancias de seguridade, pois están máis de unha, de dous e de tres persoas na mesma zona, non, de espera. Simplemente, bueno, pues, despois o compañeiro supoño que puntualizará o que considere oportuno. Moi ben, gracias, Nuria. Simplemente unha moi breve, porque está relacionada co espazo de illamento. Preguntan cantos alumnos poden estar ao mesmo tempo. Marián, en ese espazo de illamento, ¿cuántos alumnos y alumnas pueden estar a un tempo? Bueno, un poco acaba de contestar ahora mismo Nuria, si no me equivoco. Entonces, é o que dice, a probabilidade de que dous, tres rapaces, catro ou máis presenten síntomas nun centro educativo no mesmo momento, no mesmo instante, é bastante complicado.
Quero dicir que ao mellor dous si se poden, si poden presentar, bueno, pues un iría, por exemplo, si queremos estar moito máis seguros, o espacio a aula COVID, o espacio de enxamento, e outro, pois pues, con un pouco de sorte, ao mellor temos unha aula baleira ou un espazo dentro do centro debidamente ventilado coa posibilidad de unha ventilación directa donde podamos meter momentaneamente por un certo tempo mentras non veña a recoller a familia a ese alumnado pois podemos decirle ao rapaz que vaya a ese espazo de aislamento sempre acompañados tamén, vale? Entonces a probabilidade é realmente moi baixa de que se presente eso. Pódese presentar? Sí, pero bueno, malo sea que non temos, temos no centro educativo algún espazo ventilado que podamos separarlo. Outra pregunta que se transmitiu a través dos foros sería se nas clases de educación física en enseñanzas deportivas a maiores das medidas xerais de lavado de mans, uso de máscara, aireado de instalacións e higienizar o material antes e despois da aula, se hai algunhas medidas específicas que habría que tomar en actividades grupais de colaboración ou actividades gimnásticas específicas como pode ser o acrosport sen estar incumplindo protocolos. Eso, o compañeiro de que elaborou o material de enseñanzas especiais, o mellor podería contestarte mellor. É máis axeitado. Sí, eu penso que hubo un compañeiro que se dedicou a facer tema deportivo. Perfecto, pois transmitiremos a dúbida a ese compañeiro. Ben, falando de ventilación de novo, dos aparatos de CO2, os dispositivos CO2, preguntan se hai establecido algunha normativa a distancia que debe haber entre un medidor e outro, e se o debe instalar e manipular sempre persoal técnico, ou se podería manipular pues, calquera docente, por exemplo. Vale, neste tema, bueno, como é un tema bastante novo, pues, surden moitas dúbidas. Non é necesario que manese persoal técnico. Estamos a falar de aparatos autónomos, pequenos e demais. Outra cosa é se facemos unha instalación de detección de CO2 a nivel dun edificio. Eso sí que é tema técnico de persoal técnico. Pero destes aparatos autónomos pequenos, os pode manexear calquer persoa. Como sempre, convén, evidentemente, coñecer un pouco o aparato. ¿Vale? Normalmente, como moito, se usa un por aula. Non se, hombre, se poden, se son aulas grandes, se poden meter dous. Sí, pero realmente hai escasez de aparatos. Normalmente, un nunha súa aula é máis que suficiente para poder tomar unhas medidas máis ou menos significativas sobre como está a ser a ventilación. Moi ben, pois grazas, Marcos. Despois tamén hai algunha pregunta referente ao tema de protección de datos. Entendo que será o persoal administrativo do centro o que máis formula estas preguntas. Por exemplo, cada vez que teñen que cargar unha vacante, preguntan si poden poñer que o motivo é un caso de COVID, por exemplo. Marían, poderías ti contestar esta pregunta? Bueno, me parece que tamén había outro compañeiro que se dedicaba máis a isto. Mirade, o tema, cando se cubre unha vacante, non hai dereito a saber o motivo. Simplemente pon enfermidade, non enfermidade, baixa, pero nunca se di o motivo. Se carga unha vacante, vai todo por la aplicación de datos persoais ao centro, simplemente chegan as datas as datas que por enfermidade a baixa, vale, si é licencia ou o tema que es esa, se descoñece completamente o motivo e non temos por que sabelo, nin o sabemos. Non sei se contesta eso a pregunta. Non se pode saber por que COVID, protección de datos. Sí, estaríamos entrando, digamos, en unha cuestión pues, persoal e que non ten que ser de post populo. Non sei se me explico, ¿eh? Sí, Mario. Gracias. Os diagnósticos sanitarios, bueno, todo o que ten que ver coa saúde das persoas é de especial protección, non?
Outra, unha pregunta que en xeral foi unha dúbida bastante recurrente ao longo do curso, é que pasa con unha persoa, bueno, o caso concreta moito no caso, unha persoa sintomática que deu positivo nunha PCR, pasar os 10 días de illamento, non necesita facer unha segunda PCR para suspender esas medidas. A pregunta é se esa persoa deixa de ser contagiosa aos 10 días en a que non tivese esta segunda prova para comprobar. Vale, se queredes a contestar. A ver, cando nos temos unha persoa sintomática, que temos que esperar, o sea, son 7 días, vale, pero sempre cando os tres, o sea, os últimos tres hasta os 10, os últimos tres, do 7 ao 10, este sen síntomas e sen tratamiento, vale. Entón, cando temos unha persoa asintomática, entón, tivemos unha PCR positiva, ao 10º día sí que se lle pode dar alta sen realizar unha PCR. 10 días desde a data da prova que foi positiva, vale? Porque estamos a falar dunha persoa que é asintomática. Cando unha persoa de contacto estreito, entón, se lle fixo aos 10 días unha PCR está negativa, unha selle alta. Se non hai PCR ao día 10, se espera hasta os 14 días e selle dá alta. Vale, pero es que son distintos supostos, non, ás veces se entremezclan e dá lugar a confusión. Sí, é complexo. A veces que consigamos entender ben pois o funcionamento das bueno, das decisións que se están tomando desde o ámbito sanitario teñen un sentido e moitos de nós que estamos para pues, custanos comprendelas. Claro. Sí, a diferencia fundamental é saber se a persoa era COVID positivo ou non. Se tiña síntomas ou non, en función diso se establecen uns criterios de día para o alta. Ben, unha cuestión que nos transmitiron na formación para persoal non docente é sobre a ventilación na aula. Se ten que ser ventilación cruzada cando os nenos están na clase ou cando saen dela. Mientras están na clase, ten que ser sempre directa é a pregunta que transmitiron. Vale. A ventilación sempre ten que ser cruzada. É o mellor. A ventilación cruzada en que consiste? Consiste que o aire entra polas janelas e sae pola porta ou viceversa. Ese tipo de ventilación é o que vai conseguir barrer máis o aire e renovar o aire da aula. Iso é independente de que haxa ou non haxa persoas dentro da aula. Non cambia. Sempre é mellor que se haxa cruzada. Mellor é ter abertas, aunque sexa un pouco, todas as xanelas, que non só unha aberta de todo, vale? Canto máis ocos para ventilar teñamos, a ventilación vai ser moito máis efectiva. Perfecto, pois seguindo co tema de ventilación, dinnos que bueno, que é moi interesante ese bloque, por certo, que lles pareceu moi interesante, pero formulan unha pregunta con respecto ao comedor e a cociña e as mosquiteiras. Porque, claro, din que si se poderían instalar, xa que en esas instalacións pois é bastante pouco higiénico que entren pois insectos, se permitiría a mesma ventilación en caso de que las instaladas. Vale, vamos a ver, unha boa pregunta. As mosquiteiras, efectivamente, si restan un pouco a capacidade de ventilación, pero isto podemos sustituir simplemente abrindo un pouco máis as xanelas e xa está. A instalación de mosquiteiras por temas higiénicos, entendo que vai máis ben dirixido á zoa das cociñas que a zoa do comedor.
non? Porque o comedor, bueno, tamén en verán moitas persoas comemos no exterior, digamos, si hai insectos, molestan, non digo que non, pero bueno, é algo que tenemos que valorar. Estas molestias con riscos que corremos. Entonces, é mellor facer unha boa ventilación do comedor. Se temos mosquiteiras, estupendo, pero o normal é non telas, entonces, bueno, facer unha boa ventilación. Que entra algún insecto, bueno, pues será molesto, pero bueno, é moi beneficioso esa ventilación. Que poda entrar paxaros, bueno, eso ya é unha cosa máis... non é tan común, pero volvemos ao mesmo, a relación risco-beneficio, o sea, sin lugar a dudas, a ventilación hai que facela. Outra cosa é, na zona da cociña, bueno, aí sí que son recintos máis pequenos, son recintos moito máis controlados, aí sí que, lógicamente, non pode entrar paxaros, convén que entren os mínimos insectos posibles. Aí sí que se pode valorar poner mosquiteiras nas anelas ou tipos de cortinas anti-insectos na porta e separalo do comedor. Non é imprescindible, pero bueno, si ten ese problema, pues si se pode plantexar. No comedor non o veo necesario, insisto, porque bueno, é un espacio diferente. Repito que tamén... Concreto un pouquinho máis a pregunta, Marcos, porque se refire a que, efectivamente, que no comedor non lles molesta, pero que moitas veces estes insectos ou pásaros acceden á cociña a través do comedor. Porque entendo que, claro, que está todo aberto. Entón, se se pode poñer tamén mosquiteiras no comedor, esa é a pregunta concreta. Vale, sí, o sea, se poden poñer as mosquiteiras, se poden poñer. Simplemente temos que ter cuidado de abrir un pouco máis as ventas, as anelas, para poder ventilar un poquinho máis. De todas maneras, eu penso que a mellor medida que hai que buscar é sectorizar a cociña do comedor. Aunque estén abertos, que se irá de haber algún tipo de abertura, que podamos poñer algún tipo de cortina ou de mosquiteira nesa zona. Pero senón, si se poden poñer en todas as ventas do comedor ou da cociña, non hai problema. Moi ben. Ben, unha das preguntas que fixeron os compañeros que están realizando a formación para equipos directivos e equipos COVID-19 se poden organizar roteiros, posto que se priorizan as actividades no exterior. Non sei se alguén nos pode dar resposta a esta pregunta. Se priorizan dentro do centro educativo, bueno, estar fora, sí. Os roteiros xa é un... Todo dependerá do número de xente que vaya, porque hai que cumprir as normativas de agrupamentos, vale? Si, por exemplo, tamén teñen que coller un transporte escolar, me imagino, para facer o roteiro, entonces hai que cumprir sempre todas as normativas. De todas maneiras, hai un protocolo de actividades extraescolares e complementarias donde se terían que adecuar ao protocolo establecido dentro de eso, bueno, no plan de adaptación o terá adecuado o protocolo establecido nas actividades extraescolares e complementarias. Se poden facer, si cumplen as normativas e son capaces de manter a distancia de seguridade, de levar a mascarilla e manter a higiene, o número de persoas que poden xuntarse no exterior segundo as normativas estatais e autonómicas, pois non habería problemas. De todas maneiras, os centros están facendo moitas actividades, digamos, virtuais, inclusive os roteiros virtuais. Entón, é unha alternativa tamén. Gracias, Mario. Eu penso que esta pregunta igual a podería contestar Núria, senón xa, xa me decides. Entendo que é un caso concreto porque fala de tres casos positivos nunha aula infantil, debe ser algo que aconteceu. Se fai un cribado nese centro ao haber tres casos, por exemplo, sería necesario que os pais disen consentimento para realizar esas PCRs no alumnado? Núria, penso que está sin audio, non? Perdón. A ver, non está dentro dos meus contidos. Eu penso que consentimento pode ser tácito, como sucede moitas veces a nivel sanitario, despois, se despois de avisar os proxenitores, pois non autorizan, pois esa autorización deberá chegar ao centro polas canles que se establezan pois por escrito, non sei, o sea, aí xa depende do procedimento que se entenda, non, para seguir.
nos dice Marian. Sí, eu, bueno, diría que, primeiro, o centro ten que informar aos tutores, aos tutores legais do alumnado, que se vai facer unha PCR, sempre. Vale? E despois, os pais ou tutores legales teñen o dereito de non permitir que se lle faiga PCR ao rapaz. O primeiro é que o centro ten que informar que se vai realizar a PCR e os pais terán que tomar a decisión correspondente. Ben, en la que o mellor en certo modo de alguma maneira puido quedar contestada esta pregunta, vouna transmitir por se tedes unha resposta. Refírese en concreto as indicacións que se dan desde a central de seguimento de casos aos centros que teñen algún caso en EduCovid. Preguntan se esas indicacións que se dan non se poderían facer por escrito. Eu non sei se tes unha resposta ou unha opinión, polo menos. Nos somos de educación e non temos competencias nos protocolos de sanidade. Claro, esa parte, a verdade, que bon, que traballo en sanidade, traballo na parte Sergas, non directamente con saúde pública, o centro de seguimento e control está levándose dende outra parte. Os protocolos que teñen son os que supoño que son os que están establecidos a nivel de consellería. A verdade é que non descoñezo se as indicacións que se dan son solamente verbais e non hai nada por escrito, non sei. Es que a verdade é que non entendín moito de todas formas a cuestión, tampouco que se plantexe. Eu, bueno, vou dar o que creo que debería ser a resposta. Eu penso que non se poderían dar por escrito, máis que nada porque hai momentos nos que a central de seguimento de casos está atendendo a un número importante de casos positivos, os que ten que facer un seguimento, se cada vez que fala con un centro ten que comunicar por escrito as medidas que teria que tomar, este alumno ten que ir a casa, hai que fechar esta aula, pois que complicaría bastante pois, actuar con dilixencia. Entón, entendo que será esta unha posible resposta, pero claro, que non lo podría confirmar realmente alguén que traballase directamente neste ámbito, que estivera coordinando a propia central de seguimento de casos ou incluso trabajando nela. De todas formas, polo que entendo, eu creo que os criterios ou as medidas a aplicar sí que están por escrito nos distintos protocolos. O sea, outra cousa é que dende o centro de seguimento, polo que estou a entender, se comunique unha serie de criterios que en función da casuística hai que aplicar en cada un por asilidade, pois como dís, supoño que se fan verbalmente, ainda que o marco xa seguro que ten que estar escrito, porque de feito hai protocolos, non? Sí. Ben, pois unha das preguntas tamén foi referencia aos contidos do curso no bloque de ventilación, no bloque 5, detecta un posible erro con respecto ás partes por millón, porque hai un intervalo que pon de 700 a 8001, non sei se houve un erro de transcripción ou isto é correcto. Sí, dinos, Marcos. Ya me asino por onde vai. Non, é un erro tipográfico, de 700 a 800 partes por millón. Perfecto, vale, porque preguntaban esa dúbida. E despois, con respecto ao equipo COVID e aos componentes do equipo COVID, do grupo COVID, perdón, dos centros, din que saben que ten que ser que estar compostos polo director ou directora do centro, dous membros do profesorado, pero fan a suxestión de que entre persoal administrativo e subalterno de limpeza. Eu entendo que isto non é posible porque accederían aos datos do alumnado, pero igual Marianti nos podes aclarar un pouco máis sobre este tema. Bueno, todos os centros crearon os equipos COVID segundo pon a normativa, e a normativa indica que a persoa encargada da dirección nomea despois a dúas persoas máis que
forman parte do profesorado. Si está escrito na normativa, non a podemos cambiar. E despois, por outro lado, te razón no que ti dís, afecta, temos que ter un conhecemento do alumnado e do profesorado, digamos, de datos persoais, no que persoal alleo, digamos, que non entra dentro do equipo directivo, da titoría de, dos alumnados, pois pode coñecer, ou debería coñecer. Ben, así pola miña parte, unha última dúbida referente a máscaras, que creo que xa quedou máis que aclarado, pero o persoal de comedor insiste en si deben empregar algún tipo de máscara especial porque os nenos cando están comendo retiran a máscara para comer, entón si fai falta unha protección especial neste caso. Eu non sei o que está establecido nos contidos a verdade ao respecto. A máscara, sí, evidentemente, pero non sei, dependendo, supoño que do tipo de... Se están próximos ou non están próximos cando están comendo, se eles están axudando a comer ou non. Eso penso que o compañeiro que redactou esa parte é o máis autorizado para dar a súa opinión e a súa contestación. No protocolo de comedores non se fai referencia a outro tipo de máscara especificamente. Faise referencia se pode haber algún neno con necesidades especiais de axuda para comer e demais, pero senón, como norma xeral, a máscara hixiénica. Como norma xeral. Logo pode haber excepcións que hai que avaliar, pero senón a norma xeral é máscara hixiénica. Moi ben. Ben, creo que xa vos transmitimos a maior parte de cuestións que nos tocaban para esta primeira sesión, así que penso que podemos ir pechando esta primeira sesión aquí. O que sí que non sei se queres facer un comentario xeral dos vosos contidos como para pechar esta sesión, ou se o deixamos aquí? María, Núria, Marcos, queres facer un comentario a maiores? Mira, nas últimas preguntas que chegaron ao foro falan sobre os actos de graduación do segundo de BAC, se se poden realizar ou non se poden realizar. Hai moitas formas, preguntan en concreto, basicamente, que normas deberemos respetar, supoñendo que se realizase agora o acto de graduación. E, bueno, basicamente, as normas siguen sendo as que se mantiveron ao longo do todo o curso. Máscara, ventilación e distancia de seguridade e hixiene, vale? Son as normas básicas que hai que seguir contra a COVID. Entón, se poden realizar os actos de graduación? Bueno, pois primeiro haberá que mirar o aforo, cantas persoas son e onde se van a realizar. Entón, o mellor, se non se poden realizar nun centro educativo porque non temos espacio suficiente para que todos estén mantendo a distancia de seguridade, o mellor hai que buscar un lugar alternativo onde se poda realizar. E, de todas maneiras, sempre tamén hai moitos centros que están a realizar actos de graduación de carácter virtual. Quero dicir que hai moitas formas de realizarlo, vale? E de dar, bueno, pois, unha gratificación e que os rapaces de segundo do alumnado de segundo de bachillerato pois se vaya contento do centro e teña un bo recordo do centro educativo onde posiblemente pasou bastantes anos da súa vida. Un bo recordo que é especialmente importante neste curso académico que foi tan duro e que penso que tanto desde os equipos directivos como dos docentes e do propio alumnado se estivo facendo moi ben e moito esforzo, entonces e que estaba en ese último alumniño, non? Sí, sí, a verdade é que para eles é moi gratificante. Ben, alguén quere facer un comentario máis? Se non pechamos aquí. Sí, non, eu pola miña parte solamente porque revisando un pouco as dúbidas sí que vin quizás pues alguna confusión entre o que é illamento e cuarentena, o sea, pues nada, simplemente
aclarar pois, que o illamento é cando a persoa é diagnosticada como COVID positivo e, polo tanto, ten unha PCR positiva, unha prova diagnóstica positiva e contacto estreito cando é identificada por haber estado en contacto cunha persoa diagnosticada positiva e por ese motivo ten que cuarentenarse no seu domicilio. E que en ambos casos as medidas en realidade deben de ser similares dentro do domicilio, ¿no? Con respecto a as condicións da cuarentena e de usar luvas dentro cando pues, se sea necesario para entrar en contacto con estas persoas ou das máscaras ou da higiene de mans, etc. E despois tamén porque hai unha pregunta que tiña que ver coas vacinas de se poden cambiar o que son as medidas bueno, desde o procedimento de que hai do Ministerio para os servizos de prevención. En principio, digamos, é un tema que está por determinar. A día de hoxe, as medidas ten que seguir sendo as mesmas, aínda que estemos vacinados, ou que se estén vacinando aos distintos profesionais da docencia ou de outros colectivos. De momento, seguindo as recomendacións do Ministerio, ten que seguir manténdose as mesmas medidas de prevención. E nada, pois agradecer de verdade o esforzo de todo o persoal docente e non docente dos centros educativos pois nesta situación que nos ha tocado vivir a todos e que estamos a vivir, que dende logo foi inmenso de adaptación a todo, igual que o alumnado. Entón, pois nada, a miña enhorabuena. Gracias, María. Eu quería outra pregunta que chegou agora a última. Vou lela. Dice, as mestras que se van confinadas, como justifican a súa ausencia en centro? O seu médico de cabeceira din que ata que non lles chame o centro de seguimento non lles pode dar a baixa. Entón, como se cubren esas ausencias e como se justifican mentres tanto? Básicamente, quería decir que el médico puede dar la baja, pero los rastreadores también facilitan un papel que puede justificar, ¿vale? Envían un mensaje, un papel, un documento donde se puede justificar con ese documento a baixa por cuarentena. De todas maneras, hay que ver si esa cuarentena por contacto estreito y porque es positivo o que pasa coa persoa que vai ir a cuarentena, vale? O médico da baixa sempre cando se xa positivo. Vale. Moi ben, Marcos, non sei se queres facernos algún comentario sobre ventilación. Sí, un pequeno colofón, simplemente unha reflexión, quizáis. As medidas, ya se comentaron, máscara, ventilación, higiene, están a funcionar. É dicir, cando empezamos o curso estábamos todos co corazón que vai pasar e demás. Está claro que hai contagios, hai peche de aulas, non vamos a negarlo, é dicir, el risco cero non existe. Pero o certo é que as medidas van funcionando. É dicir, non ha sido ese desastre que nun principio se pudo chegar a pensar alguna vez, para nada. Simplemente eu quixera recalcar pues, o bo traballo que está a facer toda a comunidade educativa, destacar especialmente os temas de ventilación, porque xo he estudiado un poquinho máis a fondo, que vale a pena dedicarles un poquinho de tempo a entendelos e que realmente son medidas que funcionan. A ventilación só coa máscara e a higiene é algo que está a funcionar en todos os niveis. Dar as gracias tamén pois, a toda a comunidade educativa por todo o esforzo que están a facer e todo o traballo que están a facer, que non é nada fácil. Bueno, eu quería decir tamén que é un labor moi duro, moi diario de todo o profesorado. E sobre todo tamén indicar que a colaboración do alumnado para o cumprimento das medidas foi sinceramente admirable. Quero decir, todos viñeron mentalizados e se explicou e foron cumplindo. É verdade que hai momentos que hai que decirles, a ver, separades un poquinho,
e demais, levan todas as máscaras, ventilan, xa non están todos pegados como estaban, bueno, pues, anos anteriores. Eso, bueno, moito é por o labor diario que fixo o profesorado, xa hai que decir, clarísimamente. E tamén agradecer ao persoal de limpeza, que sí que cambiaron os seus horarios, cambiaron os seus turnos, teñen un traballo moi intenso e realizaron dentro dos centros educativos pois unha labor de limpeza e están a realizar nestes momentos tamén exhaustiva, se posible, o cuidado coas papeleiras, ou a limpeza dos pasamáns, limpeza de todas as mesas, aínda que os rapaces, cando empezan e cando rematen tamén higienizan, pero bueno, hai que é un día a día, é un traballo duro, os centros educativos moitos deles son grandes, outros son un poquinho máis pequenos, pero sí que agradecer tamén a todas as persoas que colaboran día a día. Ben, pois, eu penso que con esta última reflexión así un pouco dos tres, ponendo en valor o traballo da comunidade educativa, pois podemos rematar. Bueno, pois eu creo que hasta aquí chegamos, levamos xa un bo rato e non vos queremos roubar máis tempo. Moitísimas grazas pola vosa atención, pola vosa implicación. Xa comentaba ao principio, aportando dúbidas moi interesantes, con matices que amosan, bueno, que estades traballando os materiais en profundidade e con moito interés. E a verdade é que son moi enriquecedoras para todos. Non me queda máis que agradecer a colaboración e o esforzo do equipo docente, dos seis profesores que elaboraron o material, que a verdade é que quedou un material moi completo, das tres persoas que estiveron con nos nesta sesión, de Marián, de Marcos, de Nuria, porque creo que fixeron un traballo moi bo á hora de respostar e de complementarse nas respostas para dar unha perspectiva o máis global posible. Recordarvos que a sesión queda grabada, que poderedes volver sobre ela para, bueno, refrescar ou profundizar naquelas cousas que escoitarades máis de pasada, que a outra sesión de dúbidas tamén se grava, tamén se sube, ao objetivo é que teñades a máxima información posible, que poidades volver a ela cando a precisedes. E eso, darvos as gracias, unirme ás felicitacións do ben que se está facendo nos centros, e darvos as gracias pola vosa implicación, especialmente os docentes, que como fixeron moi ben, xa saben o que teñen como premio, que os volvamos a liar en accións deste tipo. Esperemos que non sexan necesarias moitas máis accións de COVID-19, pero sí que hai moitas cuestións de prevención de riscos laborais e de seguridade e autoprotección nos centros educativos que siguen sendo de interese e que non perden validez ao longo dos anos. Así que esperamos velos a eles e a vos tamén en futuras accións de formación. Moitísimas grazas e bo día.